E a imaxe de un pensativo Javier Oreiro, precisamente no decurso do partido que onte celebraba na Valluca, partido amistoso o Estradense e o Lalín. A victoria do Estradense ao final, iso é o de menos, nun partido de probatura, un máis da tempada do Club Deportivo Estradense que está a piques de principiar. Saúdos, señores, moi boas noites, sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión nun día marcado de novo polo calor, pouco a pouco. Parece que imos entrando nas temperaturas do mes de agosto e tamén, ademais, por os accidentes de tráfico. O balance de todas as semanas, pero ademais hoxe tamén un atropello en pleno centro da estrada, precisamente na avenida de Pontevedra. Por lo tanto, un accidente máis nun paso de peatóns. Agora lles contaremos todos os detalles, pero antes, en titulares, os principais argumentos que lles ofrecemos a partir de agora neste tempo de información. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a 148 personas debido a 92 accidentes de tráfico registrados nas estradas galegas durante a fin de semana. O día 19 de agosto comezan as obras de acondicionamento dos xardíns municipais. Ten consignado un importe de máis de 226.000 euros. O conselleiro de Medio Rural, Manuel Juárez, avanzaba que o seu departamento abonará nas vindeiras semanas o 60% das axudas directas que a Xunta concederá ás explotacións leiteiras galegas para axudar aos gandeiros diante dos baixos prezos que veñen percibindo pola materia prima dende principios do 2008. Media, para empezar a rapa ás 5 da tarde, 4 e media. Como veredes por aí xa se están montando as mesas todas para a romería, porque isto a xente enfocou moito ao tema romería. Veñen aí, montan comen o pulpo, ou se non se traen a comida, os fijaredes. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Relaxa a musculatura. Mellora a postura. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca. Foi esta mesma mañá, entrada da Estrada, en fronte de unha das gasolineras aquí na Estrada, na avenida de Pontevedra, ocurría un accidente. Afortunadamente, en principio, parece que sen maiores danos. Eso sí, unha persona resultaba atropellada en pleno paso de peóns. Pois entrou unha señora, me había dicho que atropellaron un señor afuera, salí, vi la gente aglomerada, vi que el señor estaba de pie, despois llegó la ambulancia y la verdad despois non sei que pasó, pero bueno. O señor iba ben cando marchou, non? Cando marchou non o vin. Eu salí, cando vin estaban ali alrededor dele, estaba de pé, non vi xente tirada no suelo ni nada. Estaba o coche, me imagino que foi o que atropellou, estaba parado ali no carril.
Nunha situación que suma, afortunadamente, repito, non máis intervencións en canto a feridas de gravidade, pero que se suma ás que se produxeron durante a fin de semana. Este é o balance. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a un total de 148 personas debido a 92 accidentes de tráfico rexistrados nas estradas galegas durante a fin de semana, das que 6 morrían no punto do sinistro. A Central de Coordinación do 061 recibía, entre as 3 da tarde do venres e a pasada medianoite, un total de 109 chamadas en relación con sinistros de circulación. O maior número de retencións por accidente rexistrábase o domingo con 44 incidentes. Os recursos sanitarios movilizados polos médicos que atenderon as chamadas da Central do 061 foron 146. As UBI móviles movilizáronse en 8 ocasións, as ambulancias asistenciais en 105, as concertadas en 8 casos, os helicópteros medicalizados 5 veces e os médicos de atención primaria prestaron asistencia en 20 sinistros. O vindeiro 19 de agosto comezarán as obras de remodelación dos xardíns municipais. O Concello da Estrada anunciaba que o vindeiro mércores día 19 de agosto comezarán as obras de acondicionamento dos xardíns municipais. Unha situación que está enmarcada dentro do Fondo Estatal de Investimento Local e ten un orzamento de 227.200 euros. É unha duración estimada duns 3 meses. Está previsto que nela traballen 10 personas. O obxecto destas obras é a continuación do peche dos xardíns municipais na rúa colindante coa rúa Irida, mantendo a composición estética e volumétrica do peche actual co obxecto de evitar especialmente a saída de menores á vía pública. As obras contemplan a demolición do peche con valado metálico na rúa Irida e o cubrimento do baseamento de formigón con placa de granito silvestre. Sobre esta base será construído un peche en cantería de granito silvestre co mesmo formato de características que o existente nos lindeiros oeste e sur. Construiránse tamén novos accesos para evitar as escalinatas existentes e mellorar a accesibilidade do recinto, co obxecto de eliminar barreiras arquitectónicas. Ademais, preténdese evitar a acumulación de charcos que dificultan na actualidade a súa utilización despois de períodos de choiva. Con este fin está proxectada a execución dun pavimento de lousas de granito silvestre con lixeira pendente para asegurar a circulación e a escorrentía da auga da choiva. O conselleiro de Medio Rural está disposto a pagar canto antes as axudas aos agricultores no tema do leite. O conselleiro de Medio Rural, Samuel Juárez, avanzaba hoxe que o seu departamento abonará nas vindeiras semanas o 60% das axudas directas que a Xunta concederá ás explotacións leiteiras galegas para axudar aos gandeiros diante dos baixos prezos que veñen percibindo pola súa materia prima dende principios do ano 2008. O Goberno autonómico aportará 1 céntimo de euro por cada kilo de cota asignada a cada produtor, ata un máximo de 7.500 euros, a fin de que esta subvención sexa proporcional á produción das explotacións. En rolda de prensa, o titular da Administración Agraria Galega aseguraba que o seu departamento remitirá esta semana a todos os produtores leiteiros as presolicitudes xa cumplimentadas para percibir esta axuda. A concesión recollerase mañá no Diario Oficial de Galicia. Os gandeiros só terán que ratificar e asinar a citada comunicación, destacaba Juárez. Por certo que o conselleiro subrayaba o esforzo presupostario realizado por Medio Rural para restablecer estas axudas de carácter extraordinario e que suporán o desembolso de 20 millóns de euros. Deles 12 millóns procedentes do plan de choque da Xunta permitirán cubrir o primeiro dos pagos nos que se fraccionará a subvención. Así, o 60% completarase este mes e o 40% restante ingresarase antes de final de ano. O Club Deportivo Estradense debutaba no seu campo diante do Lalín. Era, lóxicamente, un partido de adestramento. Vencía o Club Deportivo Estradense por 2-1, pero o máis importante era ver as evolucións dos homes de Javier Oreiro. Por certo que no partido non podía contar coa presencia de Pepe Rico, o xogador que chegaba este ano ao clube. O xogador estradense continúa cunha doenza na súa rodilla e terá que agardar para empezar a temporada en perfectas condicións. Dende os servicios técnicos do clube estáse tentando de recuperar esa rodilla de Pepe Rico, que, eso sí, facía exercicios pola súa conta durante e antes da celebración do encontro. A destacar tamén a presencia nas bancadas de varios afeccionados que animaban o equipo da Estrada, pero sobre todo estaban moi pendientes das evolucións dos homes de Javier Oreiro en ataque.
o Club Deportivo Estradense está afrontando esta tempada pensando única e exclusivamente na terceira división. Por certo, que Estrada Televisión este ano aposta tamén polo Club Deportivo Estradense e faremos un esforzo, acompañados, eso sí, neste caso por Pastelería Mimela, para achegarles a todos vostedes os partidos do Club Deportivo Estradense. Os luns serán en diferido e non desbotamos en ningún momento incluso poderlles ofrecer algún en directo. Apostamos, este ano temos que ser, unha vez máis, sí ou sí, polo ascenso a terceira división do Club Deportivo Estradense. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada de mañá martes consolídase a influencia anticiclónica sobre Galicia cunha melloría continuada nas condicións meteorolóxicas. Deste xeito, manteránse os ceos pouco anubrados en xeral. De cara a noite, poderán achegarse algunhas nubes ao litoral norte. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos ou con ascensos lixeiros, mentres que as máximas ascenderán acadando valores preto dos 30 graus en comarcas illadas do sur. Os ventos soprarán do nordés, moderados en xeral, con algúns intervalos de fortes nos arredores de Fisterra. A combinación gañadora do sorteo do gordo da primitiva de onte domingo é a formada polos números 18, 23, 31, 42 e 51. Número clave, reintegro o número 7. No sorteo da 11, o cupón agraciado tamén no sorteo de onte domingo foi o 69.391. 69391. E agora, antes da despedida, lembramos os titulares. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a 148 personas debido a 92 accidentes de tráfico registrados nas estradas galegas durante a fin de semana. O día 19 de agosto comezan as obras de acondicionamento dos xardíns municipais. Ten consignado un importe de máis de 226.000 euros. O conselleiro de Medio Rural, Manuel Juárez, avanzaba que o seu departamento abonará nas vindeiras semanas o 60% das axudas directas que a Xunta concederá ás explotacións leiteiras galegas para axudar aos gandeiros diante dos baixos prezos que veñen percibindo pola materia prima dende principios do 2008. Media, para empezar a rapa ás 5 da tarde, 4 e media. Como veredes por aí xa se están montando as mesas todas para a romería, porque isto a xente enfocou moito ao tema romería. Veñen aí, montan comen o pulpo, ou se non se traen a comida, os fijaredes. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Reduce os choques resultantes de camiñar ao mínimo. Alivia articulacións.
vértebras e espiña dorsal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina. Distribuidor oficial de zapatos Sano para Estrada e comarca. E punto e final, señores. E queremos facelo hoxe con unha nova xornada de rapa das bestas, pero non en Saucedo, senón neste caso no Monte Sesteiras. Xa se ven consolidando como unha cita anual e xa con certa tradición esa rapa no Monte Sesteiras, e ata ali nos achegamos para ofrecerles estas imaxes, esta pequena reportaxe. Con ela poñemos hoxe punto e final, máis nada, que descansen, saúdos, moi boas noites. Xa me botaban de menos, amigo? Facía un tempiño que non íbamos ás festas, pero xa ven, outro domingo máis deixamos as nosas labores para irnos de festa. Home, a verdad é que non é que nos martirice moito, pero bueno, hai que vir traballar. Agora ven que estou metido dentro dun curro. Dentro duns minutiños procederán a vir as bestas para aquí. Estamos na rapa das bestas que hai en Cuntis, aí no Monte de Xasteiras. Pero bueno, eu, amigos, como suelen decir que son un pouquiño besta, eu vou ir marchando daqui, non vai a ser que entre alguén en maloita a min tamén. Agora estamos aquí con Manolo Boipaz, que é un dos membros da organización da Rapa das Bestas, que nos vai a contar un pouquiño a historia desta rapa. Hola, bons días. Hola, bons días. Pois a historia da rapa é moi sencilla. Empezamos, esta é a 10ª edición, empezamos hai como 10 anos, bueno, empezamos antes de ter cabalos, a preparar o monte e tal. Entonces, despois de haber os cabalos, pois decidimos, a principio empezamos facendo unha rapa case para nós solos, casera, 4 amigos e tal, pero vimos que había moita afluencia, a xente encantaba, lle subía a comer e tal, entonces empezamos a facela dunha forma máis seria, con 3 días de festa, con pulpeiros, con orquestas e tal, e de feito pois é un éxito bastante, nos está salindo de maravilla sempre. Cabezas de ganado, pois como este é un monte que pertenece a unha comunidade de montes, témolo prácticamente cerrado, non hai tantas como nestas rapas tan importantes, pero en un principio contamos con 100 ou 150 cabezas, que para esta superficie de monte pois creo que chega. Eu que sei, agora o programa, ayer pois hubo unha degustación de potro,
no que hubo unhas 700 personas, porque damos un plato, bueno, se vende un plato de cerámica de Buño, co potro, se te quedas co plato de recuerdo e tal, e pola venta de platos, pois calculamos que, pois ao mellor unhas 700 personas, en potro a brasa, eso se dá gratis. Despois hubo festa aquí hasta as 4 ou 5 da mañán, e agora, pois van a baixar as bestas ás 12:30, para empezar a rapa ás 5 da tarde, 4:30, como veredes por aí xa se están montando as mesas todas para a romería, porque isto a xente enfocou moito ao tema romería, veñen aí, montan comen o pulpo, ou se non se traen a comida, pois fijaredes, traen a comida, pois ao mellor comen 500, 600 personas aí. A que hora e dende que días se suben ao monte para recoller as bestas? Ao monte a recolleron entre viernes, se recolleron o viernes e se recolleron o sábado pola mañán. Despois ao monte se sube máis veces a xente que se encarga desto para controlar en onde están e irlas poñendo un pouco para a zona, para despois ven a xente a cabalo, veñen este chaval con motos e tal, e bueno, axudan a xuntalas. Metémolas en un cierre e entonces normalmente temos sempre as desparasitamos, temos unha manga de saneamiento aí arriba, en onde estuvestes filmando onde están recadadas, e se pasa a desparasitar, matar as moscas con un sulfatado e tal, entonces despois quedan aí hasta a hora de baixalas. A hora de baixalas pois se pasan ao curro e xa pasan a rapalas e os loitadores a facer un pouco o espectáculo que é do que forma parte a festa.